a todos. Bo día, señor conselleiro. Realmente, sí que é sorprendente que o que está caindo no país hoxe escoitemos o que acabamos de escoitar, non? Parece que a Xunta de Galiza sigue vivindo nun país distinto, nun país imaginario, donde as cousas funcionan dunha maneira moi distinta á realidade. Plantéase o Partido Popular, por un lado, políticas en contra da innovación, e por outro lado, despois nos ven a soltar aquí un discurso máis ou menos tal a favor da innovación, cando realmente a política práctica está moi longe de levar este país cara ao avance por innovación e por coñecemento. Cale a cultura empresarial que hai neste país? Cale a cultura empresarial que se potenciou sempre dende o Partido Popular? Cale a cultura empresarial que potencia a lei de emprendemento? É a cultura empresarial da pequena empresa, da contratación barata. Este país é o máximo exponente de como licenciados traballan de camareiros, como as empresas utilizan personal con moitísima formación para traballo non cualificado. Como aí atrás mirábamos na prensa que se pedía un transportista con título de enxeñeiro, porque aquí dá igual. O que menos se valora é o coñecemento, e o que menos potencia e aposta o goberno galego é porque as empresas aposten polo coñecemento. Falamos de que as empresas galegas, dino no diagnose que fai a Xunta, di que, bueno, que se falou con todos os axentes que teñen papel dentro das políticas de coñecemento e innovación. A mí me faltan dentro de todos os axentes os sindicatos, porque sí que os empresarios teñen moito que falar, pero os traballadores tamén teñen moito que falar. E moito que falar, por exemplo, as políticas de formación das empresas. Todos sabemos un escándalo que se fai coa formación das empresas. Polo tanto, sigue sendo un valor a mínimos que eu creo que o primeiro que debería de traballar a Xunta e cambiar as súas propias legislacións, de tomar a lei de emprendemento, ter en conta as enmendas da oposición, e o mellor sí que a lei de emprendemento axuda a esta nova política baseada na innovación e no coñecemento. Fala das amenazas e sinala o propio documento, e a Xunta recoñece como unha amenaza a cultura da xestión empresarial baseada na competitividade de custos e recursos. Barato, barato. E potenciado por vostedes mesmos con esa maravillosísima reforma laboral que desde logo non potenciou nin o coñecemento, nin a innovación, nin o investimento en capital humano. Vostedes desprezan totalmente o capital humano e pensan que esa innovación vai vir polas máquinas. Non necesitamos, según parece, capital humano formado. Se non falen con o ministro Ver, a ver de onde vamos a sacar esa formación, porque agora só haberá excelencia se temos estudantes e persoas con capacidade económica para pagarse unha carreira e que ademais destaquen. Desde logo, se non teñen capacidade económica, xa poden ter moita inteligencia, xa poden ser moi bons investigadores que non tendrán nunca oportunidade de demostrarlo máis legislacións do propio Partido Popular. Por lo tanto, en vez de fomentar esos contratos baratos, subvencionar a contratación máis barata, apoyar as contratacións a tempo parcial e toda esa miseria laboral que están creando coas súas políticas, potencien a contratación de personal formado, potencien a formación nas empresas, a formación continua, potencien a tecnoloxía, potencien a calidade, non potencien a miseria. Falan tamén da necesidade da cooperación entre academia e empresa. Falan entre debilidade e fortaleza que as universidades galegas son as que invisten máis en talento e que eso depois non se traslada ás empresas. Que política puso nunca a Xunta encima da mesa para que as empresas podan aproveitar ese coñecemento das universidades? A parte máis costosa
La innovación é trasladar o coñecemento a tecnoloxía, facer a práctica, esa que teñen que facer as empresas. Que apoio lle deu a Xunta de Galicia as empresas para innovar? Que apoio lle dá a Xunta de Galicia as pemes para que se unan en innovación buscando solucións para as súas empresas? Ninguna. Polo tanto, estamos falando dunha gran debilidade de Galicia, que é universidades con grandes investigadores, universidades con moito talento, un goberno que non facilita a transmisión dese conocemento ás empresas, e unhas empresas máis preocupadas de contratar barato que de innovar e mellorar o seu posicionamento no ranking empresarial pola calidade e non polos custes salariais. Pero fala o documento que chama moitísimo a atención das singularidades e oportunidades de Galiza. E nos fala de saúde, de transporte, de comunicación e do medio ambiente, basicamente. E entón, aquí nos preguntamos, algo se pregunta, en saúde. Pero que avances está dando Galiza en saúde? Que os pobres morran antes, porque non poden ser atendidos. As listas de espera maravillosas, a gran tecnoloxía que temos nos nosos hospitais, cal é esa calidade sanitaria que estamos percibindo os galegos e as galegas? Falamos de calidade de vida no medio rural, xa decía a voceira no Benega, das maravillosas pensións e a calidade de vida que teñen as nosas persoas maiores. Do ben comunicado que está o noso rural, con centros sanitarios, con hospitais, de que os nenos de Lugo teñen que ir, de Ourense teñen que ir a Vigo para ser tratados, eso é o maravilloso da nosa sanidade, ¿no? E da tecnoloxía que temos. Pero falamos tamén de medio ambiente, pois, por exemplo, podemos falar do ben preparados que estamos ahora para evitar outra catástrofe como a do Prestige. Galicia avanzou moitísimo en protección do medio ambiente, non temos máis que ver a oposición da Xunta a minería con cianuro. Son vostedes, desde logo, unha vanguarda en canto ao medio ambiente. E se falamos de transporte, bueno, acabamos de ter en Galiza un dos peores accidentes de tren que se podan ter, o accidente de Angrois. Está claro que tamén en infraestructuras e en transporte temos grandes avances que aportar a Europa. Por lo tanto, deixémonos de facer estas obras como la curva de Angrois, de facer a miseria, de utilizar a miseria e vender fume, porque o único que vende a Xunta é fume. Non pode haber innovación se non hai un aporte económico decidido á innovación. Hai que investir en innovación, hai que investir en coñecemento. Ten que ser unha prioridade da Xunta e ten que ser unha prioridade das empresas. E iso non é precisamente o que está ponendo en baza a Xunta de Galicia. Fala a Xunta de que hai unha forte aposta institucional a favor do crecimento e da consolidación do sistema galego de innovación. Pero que vemos os orzamentos do 2014 e non hai nada deso. Donde está a aposta da Xunta pola innovación nos orzamentos do 2014? Cando, da diferencia que hai respecto aos orzamentos do 2013 de 5 millóns de euros, a maioría vai no capítulo 1. Non hai ninguna outra alternativa ni novedade nos orzamentos da Axencia Galega de Innovación, que será que enfocalice, entendo, pois todo isto. Aparte, desaparece totalmente o apoio ás universidades. Se non investigan as universidades, vostedes que creen que van a investigar os empresarios por si solos? Se les vai a dar os empresarios por investigar, vostedes creen eso? Pero que ademais hai cousas moi curiosas, como a declaración do señor presidente da Xunta nos medios de comunicación, que dice: espero que non teñamos que utilizar ni un euro e que as empresas veñan sin ningún tipo de subvención. Pero que país vive o presidente? En que situación vive o presidente? Pero o presidente sabe o que é a innovación. Ah, vale, e agora xa entendo as declaracións do presidente. Ben, polo tanto, para rematar, xa se me remata o tempo, como falan vostedes de innovación, de diversificación, de... Si non se nomea nin o textil. Falou agora e falaron na prensa, pero do textil non se sabe nada. Do naval falaremos despois. Non hai tampouco unha aposta para o naval, o que queda claro que a Xunta
tirou a toalla respecto ao naval. Non hai alternativa nin a pensa buscar. Non se fala de innovación no naval. Non se fala para nada no naval en todo o texto. Non se fala se remato, non se fala da conserva. Non se fala de ningún sector tradicional galego que realmente poda dar a este país unha alternativa económica e potencie a súa, o seu futuro a través da calidade e non da precariedade. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Socialista, señor Rosal. Gracias, señor presidente, señorías, señor conselleiro. Bueno, desde logo nesta intervención vou a tentar que si fago alguna referencia metafórica de carácter bélico non avanzar do século XVII da Guerra dos 30 anos para que os voceiros do Grupo Popular non se sintan directamente agredidos. Espero que tres séculos de marxen lles permita unha mínima folgura ético-intelectual que non lles leve a increpar a persona que fala da Guerra Civil Española. Quero empezar, e a verdade que eu sei que son un pouco recurrente, de novo, con Ana Arendt e a banalidade do mal. A verdade que...